Na extinción e non hai ningún punto de inflexión que cambie isto.
O ano anterior orzamentáronse 85 millóns de euros, este ano son 96 millóns de euros orzamentados para extinción de incendios. E vai medrando. Nunha industria que factura 500 millóns de euros, a industria forestal factura 500 millóns de euros, gastar 96 de millóns de euros en extinción e seguir medrando nos parece que non é nada bom. E ainda por riba sen solucionar o problema. Por lo tanto, nos creemos que sen prevención e sen un cambio de modelo non se solucionará este problema estructural. O operativo de extinción é un factor máis que influe. E un factor máis que creemos que debería de ser un servicio público, profesional e non precarizado. Pero ademais, unha das promesas incumplidas do señor Feijóo, hoxe falou dos datos, comparación, retorceu moitos para que lle diran, el cando chegou prometeu que en 45 días solucionaba o problema do paro e prometeu reducir a débeda. O paro incrementou en 120.000 persoas, a débeda casi se triplica, cumplindo promesas o señor Feijóo. E tamén decía no seu programa do ano 2009, de xeito prioritario reforzaremos o carácter público do Servicio de Defensa contra Incendios Forestais da Xunta de Galicia, exemplo durante anos de profesionalidade e eficacia, restablecendo o mando único na loita contra os incendios forestais e realizando a totalidade das contratacións da campaña de verán do Plan de Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia a través das listas oficiais de contratación da Xunta. Señor Balseiro, xa me contestará se se están utilizando estas listas hoxe en día para contratar. Ben, frente a isto, unha vez máis, engañando a cidadanía, o que se fai é facer máis complexo o servicio contra incendios, externalizar moito máis, facer esa ocurrencia das brigadas municipais, etc. Servicio menos eficiente, servicio máis caro e servicio que precariza os traballadores do servicio público. E frente a iso nos creemos que evidentemente os datos demostran que sempre que se externalizan estes servicios a eficiencia medida en hectáreas por incendio empeora. Por lo tanto, que é fundamental retornar a ter un servicio que sexa público, onde os traballadores estén ben formados, porque é un traballo perigoso que hai que facer ben, onde estén ben formados, onde teñan dereitos laborais, onde teñan tempos de descanso, onde teñan material suficiente de calidade. E, polo tanto, ese é o sentido da iniciativa, pular por un servicio público. Evidentemente, o Partido Popular non vai por aí. Evidentemente, na Tutecnia, por exemplo, unha empresa que recibiu a dedo un contrato público de 12 millóns de euros, que ten moitos negocios coa Xunta de Galicia. As brigadas municipais tamén fan a súa labor nos concellos, a labor electoral tamén, etc. Vai máis por aí. Nos creemos que non se está tratando en serio o problema, non se está nin siquiera facendo caso ás recomendacións dos expertos, que todos coinciden no reforzamento do servicio público do servicio contra incendios. Nada máis e moitas gracias.